A todos e a todas neste segundo encontro virtual dos que estamos a organizar desde o BNG de Sada sobre determinados asuntos da actualidade que consideramos importantes para abordar e difundir públicamente. O primeiro deses encontros xirou ao redor da figura da biografía silenciada de Pedro Barrié de la Maza e o de hoxe pois centrarase na situación actual e no futuro do Museo Carlos Maside. Este museo, o Museo de Arte Contemporáneo Carlos Maside, creouse no ano 1970, aquí no Castro, en Sada, anexo ao Laboratorio de Formas de Galicia. Nace, é importante, nace como un froito máis desa Galiza, dese país, na que acreditaron persoeiros como don Isaac Díaz Pardo ou outro grande da cultura galega como foi Luís Soane. O museo, por tanto, ademais dun museo como tal, un museo convencional, supón a materialización dun amplo proxecto de país, no? que pensaron estas persoaxes e que se marcou desde os seus comezos un obxectivo, que era o de reunir, o de aglutinar as obras de diferentes artistas galegos da xeración dos anos 30. Co desexo pois, de rescatar, de poñer en valor un pouco ese capital cultural galego que implicaba ao mesmo tempo rescatar a memoria do exilio, a memoria do patrimonio cultural, do exilio, que colocaba a Galiza a nivel artístico dentro da vanguarda internacional e que vai servir tamén despois nun futuro pois, como base, como piar do que será a renovación plástica contemporánea. En certa medida, conseguiron este obxectivo que se plasmaron. E iso supón que a día de hoxe teñamos en Sada un museo pois símbolo, un paradigma da recuperación da memoria cultural dun pobo, como é o galego, é todo un exercicio de salvagarda do patrimonio inmaterial e tamén do patrimonio material, por suposto, porque ademais da memoria dun determinado momento histórico, dun contexto moi concreto, como é a vanguarda da preguerra e da posguerra, o museo conta cun importante fondo artístico, con obras de artistas como Castelao, Urbano Lugrís, Xulia Mingallón, Laxeiro, Colmeiro, A Grande, Maruja Mallo, ou o propio Carlos Maside, todos artistas que conxugaron pois, o cubismo, co realismo máxico, co expresionismo, e remataron de dar xeito ao conxunto da vanguarda pictórica galega, no? da pre e da posguerra, como decía. Mais, lamentablemente, esta completa memoria artística nacional galega da que estamos a falar atópase desde o ano 2016 pechada ao público e nun estado de conservación como mínimo preocupante ao xulgar polas apariencias. Non? Descoñecemos un pouco este punto, pero ao xulgar polo que se ve pois é bastante preocupante. Unha situación como mínimo impropia dun ben destas características, dende logo, é un desperdicio a nivel económico, xa que semella que non se está a ter en conta as implicacións económicas que unha xestión adecuada dos recursos culturais pois poderían significar para unha vila como é Sada. E por iso o BNG levou e está a levar a cabo unha intensa actividade parlamentaria neste senso, porque consideramos urxente, consideramos necesaria a tramitación da declaración BIC para este edificio e para o conxunto onde se ubica. E para falar máis polo miúdo deste tema, gostaria de presentarvos a Mercedes Queixas. Mercedes é profesora de literatura galega e literatura, é escritora, é activista pola normalización e a dinamización lingüística, é membro do Consello da Cultura Galega, académica da Real Academia, e, para o noso orgullo, pois tamén é parlamentaria do grupo do BNG no Parlamento Galego. Sempre un gusto escoitala falar e hoxe que nos acompaña para abordar un tema tan importante e que nos afecta dun xeito tan directo a todos as sadenses e sadenses, pois non podemos máis que agradecerlle a súa participación e cederlle directamente a palabra para que fale un pouco destas medidas que estamos a comentar. Ola, moi bo serán. Antes de máis, moitas grazas polo convite e por organizar este encontro, esta conversa que de verdade que me parece moi necesaria, sempre moi acaída e case que diría que neste momento imprescindível, máis necesaria que nunca, polo tanto, porque efectivamente
o Museo de Arte Contemporánea Carlos Maside precisa, merece da nosa máxima atención e tamén da nosa preocupación. O mellor para iso pois, é poñermos en común esta preocupación que compartimos e, sobre todo, valorar todas aquelas posibilidades de encamiñar e de reverter unha situación de deterioro. Eu diría xa desde este momento de desleixo por parte da Administración, das autoridades da Xunta de Galiza, por un patrimonio que é noso, que é dos galegos e das galegas e que está absolutamente desatendido. Eu agradezo moito que fixeses, Laura, esa primeira contextualización do que é o Museo de Arte Contemporánea Carlos Maside, porque eu todo este tempo levo pensando que necesitamos colocar de novo, recolocar, non? Ubicar o Museo Carlos Maside na sociedade non só de Sada, senón na sociedade galega, porque, como ti ben decías, levamos demasiados anos sen poder ter acceso directo a él e, ademais, sen facer parte do que é o noso itinerario cultural, non? A nosa vida diaria, digamos. Podemos falar de outros museos, pero eu teño a triste sensación de que o Museo de Arte Contemporánea Carlos Maside case que como que desapareceu, non? Que se conseguiu silencialo do que é o noso día a día cultural. Por lo tanto, agradezo esa contextualización, porque estamos ante un museo que é cualificado así con letras mayúsculas e con toda a fachenda e sin ningún rubor como a mellor colección de arte galega do século XX. É unha alfaia a que temos e, ademais, non é un museo autónomo, illado, senón que é unha desas pedras angulares dun proxecto colectivo que idearon sustancialmente dúas persoas que ti mencionaches e na súa memoria temos que actuar, non? Que son Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane. Un proxecto que eles soñaron de país, de construción e de vertebración cultural dun país como é Galiza, que é culto desde as súas orixes. Somos unha sociedade profundamente culta, non? E aí temos todo o percorrido dende a Idade Media. Soñaron un proxecto que eu creo que no seu momento tiña que ser visto case que como unha absoluta utopía e algo imposible de conseguir, mais constanos que con moitísimo esforzo, con moitísimo traballo, con moitísimo sacrificio e tamén talento, como eran os dous de talentosos, conseguiron levar adiante. Por lo tanto, este capital cultural que recolle o Museo de Arte Contemporánea Carlos Maside, desde logo, converte Sada tamén nunha das capitais culturais do noso país, facendo parte, xa digo, dese macroproxecto que é tamén, por suposto, a fábrica de louza do Castro, a factoría de Cervo, a editorial, por suposto, non? Edicións do Castro, ou o IGE, o Instituto Galego de Información, é dicir, todo un proxecto de construción cultural que corresponde a un país sabio como o noso. Por lo tanto, irmos perdendo o Museo de Arte Contemporánea Carlos Maside tamén significa ir perdendo partes dese mosaico cultural tan ambicioso e que nos fai tamén ser en parte, construir un retrato, unha fotografía nosa cultural moi importante, moi determinante aquí para nós, pero tamén para fora, porque evidentemente sin o legado neste proxecto, digamos, se podemos nominar así en xeral, Sargadelos, non? Esa concepción cultural de Luis Seoane e de Isaac Díaz Pardo, sen el, desde logo, o noso legado cultural sería moito máis cativo, moito máis raquítico e moito menos representativo incluso no que é o ámbito cultural internacional. Que acontece no presente con este legado que arrancou xa no ano 1970? Pois acontece que estamos nunha situación de contraste, non? Fronte a esa relevancia do Museo Carlos Maside
con un inventario de algo máis de 1.800 pezas entre obras e documentos, non? Porque a parte do arquivo documental tamén é moi importante, fronte a ese retrato do que é a arte de vanguarda, todos os renovadores, non? Das artes plásticas galegas que tanto prestixio e boa reputación teñen no ámbito internacional, fronte a un edificio que alberga unha concepción museística absolutamente adiantada ao seu tempo, pioneira, transgresora, que xa partía dun museo non como un continente onde se meten cousas, digamos, non? E os demais de forma pasiva imos ver, ao contrario, un espazo que dialoga, que ten un propio plan museístico en sí mesmo, non? E onde o que é a obra que se expón e o edificio que a contén teñen un diálogo permanente, é dicir, unha opción museística moi adiantado ao seu tempo, que xa se empezaba a dar tamén en Francia, por exemplo, non? E que aquí foi algo absolutamente renovador, como corresponde a estas dúas cabezas pensantes, non? Que son Luis Seoane e Isaac Díaz Pardo. Fronte a todo ese síntoma e eses elementos, esa constatación de modernidade, non? De transgresión, de carácter, capacidade visionaria mesmo, non? Sobre por onde ten que avanzar a arte, fronte a todo iso, o que vemos dende, neste caso, o actual administrador, é un progresivo deterioro, un abandono, unha falta de mantemento, tanto do edificio en sí, do museo, como da propia obra, que está poñendo mesmo en serio risco e en perigo as condicións que precisa para o mantemento dunha obra destas características, non? Polo tanto, o que estamos en un momento moi delicado, porque corremos o risco de perder, insisto, un patrimonio que é colectivo, que nos corresponde aos galegos e ás galegas, non? Un patrimonio no Museo Carlos Maside que representa, por unha banda, a renovación da arte contemporánea galega, non? Na que somos unha cultura altamente representativa. Pero tamén representa este museo un modelo de recuperación da memoria histórica a través da arte, porque non podemos esquecer que se non fose por esta capacidade de concentración, digamos, neste museo da obra das que ti citabas, algúns dos moitísimos autores e autoras que están aí, se non tivésemos esta obra, se non a tivesen salvado, hoxe teríamos moitos máis capítulos incompletos da nosa historia, non? Porque aquí está unha parte moi representativa da obra dos nosos autores e autoras que tiveron que vivir no exilio, non? É dicir, todo este legado a partir do 36 seguramente estaría perdido, exposto noutros lugares, pero, sin embargo, Seoane e Díaz Pardo fixeron o posíbel por ilo arrecadando e porque estivese aquí, que é a súa casa, o seu berce, de onde nunca deberon tampouco ter que verse obrigados a sair os seus autores e autoras, non? Polo tanto, o Museo Carlos Maside forma parte tamén dese proceso de reconstrucción da memoria histórica, en este caso, dende a propia arte, non? Que é onde tamén se constatan as fases e as etapas da nosa historia. Polo tanto, houve unha vontade de recuperación do patrimonio artístico do exilio. Insisto, que se non fose por este esforzo, non o teríamos connosco, estaría noutras mans e para nós, culturalmente, non faría parte de nós, non? Por lo tanto, é un elemento moi potencial, non? Para ter en conta a hora de reivindicar a necesidade de que este patrimonio artístico colectivo sexa coidado, sexa respetado, teña un bon nivel de mantemento ou de restauración, que xa tamén sabemos que en algúns casos é preciso, e sobre todo que estea aberto ao público, que poidamos formarnos dentro do que é o noso propio legado cultural como pobo galego, non? E logo tamén, insisto, nesa concepción museística tan moderna naquela altura, non? Dun museo absolutamente vivo, activo, interactivo e que dialoga tanto coa obra que expón como coa persoa que entra nese museo, non? Como unha peza máis que contribúe a darlle vida.
Pois, fronte a todo isto, entón, o que está a acontecer con esta situación tan preocupante que estamos vivindo é que nin o edificio, o museo en si mesmo, con unha característica arquitectónica, ademais, moi destacada, moi reseñada, non? No ámbito da arquitectura, do deseño, da arte, por Andrés Fernández Albalat, nin este museo está xa en boas condicións, non hai máis que facerse unha boa idea no exterior, nunha visita recente que eu fixen, poden comprobalo como ese deterioro exterior cada vez é máis visível, é máis notorio, non? Pero tamén sabemos que isto evidentemente está repercutindo xa no que é o cuidado necesario das obras que están no seu interior. É dicir, non parece que se estea velando pola boa saúde dese legado artístico que aínda está no interior do Museo Carlos Maside. Ben, e esta situación é algo de agora, que aconteceu logo neste tempo, non? Pois ben, a nosa preocupación aínda era moito maior porque comprobamos como dende hai 11 anos xa, que se din moi pronto, dende o ano 2010, desde decembro de 2010, hai un acordo parlamentario, por unanimidade, para instar o Parlamento Galego á Xunta de Galiza a que declarase, a que iniciase todos os trámites para incoar o expediente BIC para este Museo de Arte Contemporánea Carlos Maside, é dicir, para que o convertese en ben de interese cultural. Isto, insisto, é un acordo de hai 11 anos que non chegou aínda a materializarse, o cal nos parece moitísimo máis grave á vista de como o deterioro do propio museo foi progresivo, non? Parece como que a Administración galega, a Xunta de Galiza, está mirando cara ao outro lado, ademais de estar ignorando un compromiso a instancias do Parlamento galego. Ben, non só non fixo nada dende o ano 2010, senón que incluso no 2012, en febreiro, nunha pregunta parlamentaria na Comisión de Cultura, a Dirección Xeral de Patrimonio, naquel momento respondeu comprometéndose, reforzando ese compromiso a que iniciaría ese expediente BIC, non? De ben interese cultural para este museo. Había compromiso e había sensibilidade. Mais o certo é que os anos seguiron transcorrendo e non se concretou nada. Non é que non se concretase, é que nin sequera se iniciou, non se iniciaron os trámites necesarios, a petición de informes para abrir incoar ese expediente BIC, non? Quero lembrar que no ano 16, é dicir, 6 anos despois de comezar este proceso, que de verdade que non ten que ser para nada nin tan lento, nin tan farragoso se a Administración, se a Xunta de Galiza quixer facelo, tivese vontade política de facelo, tería o feito, non se xustifica para nada a propia complexidade dese procedimento con este tempo. Pois insisto que no ano 16, 6 anos despois, o Pleno de Sada volve a acordar, demandar, a premiar a Xunta de Galiza a que inicie esta tramitación de ben de interese cultural, que o que se consegue con esta catalogación é blindar a seguridade, digamos, dese patrimonio, non? É dicir, que haxa un mantemento, que haxa unha restauración, que neste caso, pois, que haxa un plan museístico e algo moi importante, non? Sempre en calquera centro cultural, e neste moitísimo máis porque está na cerna da súa razón de ser, que este aberto ao público, que se poida entrar, que se poida gozar e que poidas educar a túa sociedade neste patrimonio cultural, non? Eu agora recordo que en varias ocasións, como profesora, non, de Lingua e Literatura, eu visitaba este museo co meu alumnado e recordo que tiñan un proxecto pedagóxico, educativo, realmente fantástico. Era, aparte de ser unha fachenda enorme, non? Achegarte a esas obras, non, de tantos autores e autoras, de ver obra de Castelao, do propio Maside, de
Maruja Mallo, de Granel, Uici, etcétera, etcétera, non? É dicir, ter ese retrato, expoñerte a ese retrato da vanguarda da arte máis renovadora galega, non? Nese espazo realmente pues, era como moi motivador, non? E ese proxecto educativo, non? Pedagóxico que tiñan era realmente moi interesante. Dame moitísima mágoa pensar en que pues, as xeracións novas que non teñan a oportunidade de contribuir á súa educación, non? A coeducación dende o coñecemento das artes plásticas destes grandísimos autores e autoras, non? Pois ben, como dicía, no ano 16, de novo, o Pleno de Sada volve a instar a que isto se leve adiante, mais teño que decir que na Xunta de Galiza o que seguiu operando foron os ouvidos xordos e mirar cara a outro lado, porque non se percibiu ningún tipo de acción neste sentido, non? De dar cumprimento a estas demandas do pobo, vía Concello ou vía Parlamento de Galiza, non? En xaneiro do 2018 podía parecer que si se tomaba en serio, non, estas demandas e que si que se iniciaba o procedemento, porque dende a Xunta de Galiza se lle pediu ao Consello da Cultura Galega que elaborase un informe, non? Que é unha das características, digamos, non? Que se regula pola Lei de Patrimonio, que haxa esta presentación de informes por entidades avaladas, non? E consideradas pola propia lei. En xaneiro de 2018, como digo, o Pleno do Consello da Cultura Galega aprobou ese informe, entregou ese informe, onde evidentemente instaba ao Goberno a axilizar ese expediente de recoñecemento de ben de interese cultural, instaba tamén a manter unida a colección, porque ten os seus vasos comunicantes, non? É dicir, non é un acúmulo de obras, sino que todo ten un sentido, porque hai un proxecto museístico no seu interior, e tamén instaba a asegurar o continente, é dicir, que había que ter moi en conta tamén as obras de rehabilitación, de mantemento, de reparación do edificio, porque tiñan tamén un valor fundamental e tiña que facerse en convivio, en comunicación coa propia obra que albergaba, non? Un mes despois, en febreiro de 2018, precisamente o secretario xeral de Cultura, que segue a ser tamén agora, na actualidade, a mesma persoa, comunica por escrito á familia que comezan con todos os trámites, cos informes, para declarar ben de interese cultural o Museo Carlos Maside, mais aí rematou todo o seu esforzo e toda a súa vontade política na comunicación, ni siquiera na elaboración de informes, algo que intuíamos evidentemente polas nosas informacións, por entrevistas coa propia familia, por todas as pesquisas que nos fixemos, conducían a que estaba todo absolutamente paralizado, como nos últimos 11 anos, insisto, mais a nosa sorpresa foi que nos lo confirmou a directora xeral de Patrimonio actual na Comisión de Cultura de hai uns días, en que precisamente instamos a que nos respondese algunhas preguntas neste sentido, non? Como estaba esta tramitación do expediente BIC, en que fase estaba, que nos actualizase esta información, non? A sorpresa foi que, evidentemente, da súa resposta o que se derivou é que contestou a todo menos a que nos preguntábamos, e a certeza era que non había nada encamiñado, que aínda ían comezar a demandar eses informes previos que indica a Lei de Patrimonio Cultural, mais que, como ben sabemos, a pouco que se lean algúns artigos desta lei, non quere dicir que sexa esa condición sine qua non, senón que se a Administración entende que hai unha urxencia e que o motivo así o xustifica, poden mesmo actuar de oficio, non? Ou, desde logo, poden actuar con moitísima máis rapidez, como vimos recentemente na declaración BIC da chamada biblioteca de Emilia Pardo Bazán no Pazo de Meirás, non? É dicir, a Administración galega, a Xunta de Galiza, o Partido Popular, está demostrando que non actúa cos mesmos parámetros, cos mesmos criterios, en todos os casos,
E, desde logo, neste parece que non hai un especial interese en declaralo BIC. O que non quedou claro é se ao mellor aquí está habendo algún tipo de presións en negativo, evidentemente, é dicir, en contra do que é a boa saúde e o futuro desta colección de arte e deste museo no seu conxunto por parte de algunha persoa que está, digamos, condicionando esta decisión en positivo, non? Por parte da Xunta de Galiza. Evidentemente, sería unha irresponsabilidade, non? Seguir mantendo unha actitude connivente con pensamentos ou con prácticas, con praxes que son contrarias á defensa do carácter colectivo dun patrimonio artístico e cultural tan inmenso como que contén o Museo Carlos Maside. E eu creo que se realmente, dende, neste caso, a Dirección Xeral de Patrimonio, dende a Consellería de Cultura e o Goberno galego, se verdadeiramente son conscientes do inmenso valor que temos no Museo Carlos Maside, a actuación tería que ser inmediata. Outra cousa, ao noso ver, desde logo, no Bloque Nacionalista Galego, non se comprende, nin moito menos se pode xustificar, non? Moitas gracias, Mercedes. A verdade é que eu concordo en case todo, concordo totalmente contigo. Fun partícipe do amor que sintes por este museo na visita que fixemos fai uns meses, e a verdade é que penso que esa é a única ferramenta que temos desde o pobo para reivindicar esa cultura, non? O agarimo e o noso empeño en que eso siga sendo coñecido, e siga estando en pé e podan disfrutar deles as vindeiras xeracións, que podamos legar ese patrimonio como a nós nos veu legado, non? Non sei se alguén quere facer algunha pregunta dos que están aquí conectados. Facer algún xesto, se vos animades. Mentres pensan, podo comentar unha Claro. cousiña. É que a min dame moita coraxe pensar, comentaba ao principio tamén, non? Que xa a propia sociedade, sin querelo ou sin coñecelo, sin ni siquiera ter primeiro ese dereito a coñecer esta obra, estea inconscientemente pois dando as costas, non? Pero é o normal, cando non coñeces algo non te podes sentir partícipe nin implicada, non? Niso. Entón, eu creo que é moi importante que intentemos recuperar o reencontro, non? Coa obra do museo, que o coloquemos pois no discurso da sociedade, non? Que o popularicemos, porque ademais esa sería o desexo, non? Tanto de Díaz Pardo como de Seoane, non? Que fagamos que a nosa arte culta sexa popular, no sentido de que sexa coñecida e recoñecida polo seu povo. Entón, é moi importante, non? Dicir, pensar en que as xeracións máis novas agora non poidan visitar ou ben como unha actividade escolar, ou ben como unha actividade familiar ou persoal, non? Que non poidan visitar este museo, realmente é algo moi difícil de entender e moi difícil de explicar, non? Creo que calquera que poida ver esta situación desde fora pensará que aquí temos unha anomalía cultural ou sociocultural moi importante, non? Porque é a nosa é o noso percorrido, non? Pola arte máis renovadora, máis vanguardista do século XX e, ademais, a obra que explica a memoria histórica, non? E ás veces penso, por cousas que están pasando, non? Xa dende hai un tempo, se o feito de que este museo axude a recompoñer, pero desde unha perspectiva artística, non? Plástica, a nosa memoria histórica non pode ser tamén unha excusa para a non actuación dende o goberno galego, non? Porque dá a impresión como de que a partir do momento en que algo representa un enlace co que é a memoria histórica e a necesidade e o dereito que temos a coñecer, non? A memoria histórica, dá a impresión como que iso fai actuar por inercia certos freos, non? Entón, eu creo que temos que reivindicar esta obra como unha obra colectiva,
como unha obra que nos pertencen e que además que é un legado que herdamos e que temos tamén que axudar a conservar para mantelo tamén para as xeracións futuras, non? Pareceme moi importante pois este tipo, por exemplo, de accións, non? Que nos permiten falar do Museo Carlos Maside, temos que falar do Museo Carlos Maside, creo que é moi importante socializalo, popularizalo, lembrar as nosas visitas ali, non? Cando podíamos, e contaxiarlle ás persoas pois, a emoción, a ilusión, pero tamén a transmisión do dereito que ten a xente, as persoas, a sociedade galega a coñecer a cultura que temos, non? E creo que é moi importante estas actividades de socialización, non? De poñer na nosa vida o Museo Carlos Maside. Penso que tiña Abel algunha cuestión. Non se escoita. Perdón, que tiña sin conectar ao micro. Agradecer moito que Mercedes nos viñera a ilustrar e a dar esta charla tan interesante e a Laura polo esforzo que está facendo. Laura, para hoxe, para a Laura é un día triste, porque lle comunicaron pola mañá que morreu o seu avó e a pesar deso está aquí porque tiña ese compromiso, polo tanto tamén hai que agradecerlle iso e darlle unha aperta moi forte a Lauriña, vale, Laura? Con respecto a Mercedes, eu vin a túa intervención no Parlamento, non poido por menos que parabenizar a túa intervención e asustarme pola intervención da señora directora xeral, que efectivamente fixo todo o que políticamente está desaconsellable facer desde un punto de vista da dignificación da política, que é que en sede parlamentaria, cando alguén pregunta, podes responder con maior ou menor acerto. O que non podes facer é non responder e utilizar ese momento para decir, bueno, o que estás facendo. Non, pero é que iso non é o que se che está a preguntar. Estás a preguntar por algo tan importante como é o que xa estuveste dicindo, a maior colección de arte galega do século XX. Mercedes, estabas preguntando por iso nada máis e nada menos. É porque non hai máis que andar por ali, eu estou a 50 metros, para ver o enorme deterioro. Xa non falo do que foi a cerámica do Castro como proxecto non só empresarial, sino cultural. Cada mes, os veciños do Castro tiñamos un acto, como mínimo, no auditorio que está no edificio do museo. Era unha maravilla, nese sentido, esa empresa. Tiñamos no Castro edicións do Castro, que publicou libros que non houbera sido posible se non existir edicións do Castro. Moitas das publicacións que se fixeron non serían posibles sin esa colaboración de mecenazgo ou altruísta ou como se lle queira chamar. E hai un problema severo, ademais, aí, que efectivamente eso todo está en mans privadas de unha empresa que vemos que optou por tirar por terra o legado de Díaz Pardo. É dicir, isto non estou dicindo nada novo, nin nada que sexa sorprendente para ninguén. Ahora mesmo é unha empresa de unha fábrica de platos con toda a importancia que pode ter unha empresa, pero que perdeu esa singularidade e esa arraigo que tiña os argadelos que todos coñecemos, non? Que todos tivemos ocasión de coñecer. Xa por non falar desas visitas, eu tamén fui un docente ata que me xubilei e tamén iba co alumnado de todos os sitios onde estuve traballando
era unha maravilla ir, hasta podían facer barro, rapaces, e ir a visitar ese museo. Eso é algo que desapareceron os autobuses desa esplanada, está todo morto, e o noso goberno galego resulta que non fai nada. Acábanos de explicar Mercedes como hai 11 anos que prometeron declarar Vic o museo. Bueno, está sin facer. E estando en mans, efectivamente, que donde non é posible facer todo o control, é unha tremenda irresponsabilidade, porque agora mesmo tamén se poden optar por prestar, por vender, poden desaparecer cousas, e isto non é polo feito de que sexa unha propiedade privada, ten un interés colectivo. E, polo tanto, para iso está a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, para defender precisamente que, aínda que estén mans privadas, o que é de interese colectivo ten que estar protegido. Bueno, pois a Xunta de Galiza, efectivamente, está a facer deixación de funcións clara. E deixación de funcións e que non poderíamos decir, bueno, é que é unha tramitación moi lenta, non, é que non empezaron, porque se empezaran simplemente con que anunciaran no DOGA que se inicia o expediente, xa sería algo, sería unha cousa importante. Por qué? Pois porque iniciando o expediente, unha vez que se incoa o expediente, resulta que o museo pasa a ter a mesma figura de protección que se fora declarado Vic. Despois que tardan o que lles dé a gana. Pero a hora de facer calquera empréstito, de facer calquera cambio, de deixar as obras que hai ali para unha exposición, ten que ser coñecedor a administración galega. Si se vende algún cadro, ten que ser coñecedor a administración galega, ten dereito de tanteo e retracto, de maneira que podría comprar antes que ninguén algún cadro dos que se quixeran desfacer del. Isto é tan importante que significa que simplemente incoando ese expediente estaríamos protexendo pois todo o patrimonio cultural que aí temos. E a Xunta pois non o está a facer. Por lo tanto, paréceme que esta charla de hoxe é moi acaída, porque é unha cousa moi importante e para Sada moi importante. É que Sada ten moito que decir nisto e ten moito interese, por certo. O Concello presentou, efectivamente, iniciativas neste sentido de declaración Vic, que hai que aplaudir, e, polo tanto, non é problema de que as institucións, a institución local, asociacións de todo tipo non estén a favor de que se declare. É unha cuestión estrictamente de deixación de funcións da Xunta de Galicia. E esa deixación de funcións eu creo que ten moito que ver, como de alguma maneira apuntou Mercedes, coa posibilidade de que alguén non este moi interesado en que eso se declare ben de interese cultural. Por lo tanto, parabéns, e Mercedes, en todo caso, esta cuestión que acabo de decir, que está reflexada no artigo 17 da Lei de Patrimonio, bueno, é unha aportación que che fago se algunha vez o queres utilizar, ou simplemente, bueno, para botarlle en cara a esa señora outra vez que o que están a facer non ten nome, é que a incoación, como ti ben dixeches, non é necesario nada, é simplemente a vontade política da administración de decir, vou declarar ben de interese cultural. Por lo tanto, incoa o expediente e a partir de aí que recollan os informes que queiran, pero xa teño expresada a miña vontade no DOGA e comuniquei no ás partes. Xa está, despois que tarden anos, xa sería menos problema. Sí, eu só quería decir ao fío das túas palabras, Abel, que o feito de que se incoe Vic tamén garante
a súa propia conservación. É dicir, se incoa Vic, por exemplo, xa non o poderían vender. Iso é algo moi importante, porque é o que nos asegura que esa propiedade pode seguir sendo, pode chegar a ser colectiva, digamos, ou polo menos que sí, colectivamente, se non é o que é a propiedade física, que sí colectivamente siga sendo parte de nós, non? Que non acabe noutras mans, non? Como tamén blinda, evidentemente, que toda aquela obra ten que estar controlada, non? En este momento sabemos que ali faltan obras. Iso sabémolo. Por tanto, tamén afeeillo, claro, a directora xeral, é dicir, isto estáse consentindo, pois igual que recordei o espolio da Casa Cornide, entón, non? É dicir, isto non pode ser, ten que actuar tamén de estímulo para frear, non? Son circunstancias que xa se están dando aquí tamén, non? É dicir, hai obras que se sabe que non están xa ali, que están noutros sitios. Pero igual que se sabe que están noutros sitios, pois pode haber outras que non se sabe onde están, non? Entón, eu creo que se están correndo demasiados riscos que o que están é acentuando o nivel de irresponsabilidade, de abandono e de desleixo por parte do goberno galego. Está realmente xogando a deixar perder un patrimonio que é colectivo. Ainda que efectivamente neste momento pois, faga parte dunha empresa privada, non? Que ao mellor pois, non lle interesa porque ten outros, bota outras contas, non? Ou ten outros intereses e non lle interesa que haxa este tipo de declaración de protección. Pero, como decía Abel, o que ten que priorizar e o que ten que estar por riba de todo é o patrimonio que é colectivo, non? Nos, desde logo, o que podo decir é que desde o Bloque Nacionalista Galego, evidentemente, isto foi unha actuación, pero que ni moito menos é a única actuación nin vai ser a última. É dicir, nos seguiremos traballando desde diferentes frontes para que se restitúa, primeiro, que se atenda o que son os mandatos do Parlamento, porque son os diputados e as diputadas son representantes do pobo, polo tanto, os acordos que se toman no Parlamento Galego, o Goberno ten que acatalos e ten que poñelos en práctica. Entón, iso é o que primeiro demandaremos, que se acaten eses acordos sucesivos, ademais, do Parlamento Galego ou tamén, pois, por suposto, o mandato do Goberno do Concello de Sada.